One foot in front of the other. Hoxe en Padexando, Jennifer Casal falarános sobre a súa vida deportiva. Coñeceremos máis a fondo ao Clube Breogán do Grove. Veremos todo o que deu de sí o primeiro trofeo entre Pontes. Ana Pena someterase ao noso test. Falaremos con Óscar Carrera, un dos nosos padexeiros olímpicos en Río 2016. Open up my heart, you can love me or not. There's no such thing as sin. Let it all come right in. Se empecé no piragüismo porque tiña moita xente que facía piragüismo. Quixen probar e cando probei pois ilusionoume tanto o contacto coa auga e estar por riba dela que unha experiencia que quería vivir. A canoa ves as cousas desde outra perspectiva e tes que estar atenta a que se che vai o barco para un lado, para outro, que sea a cadera, que sea a perna, o brazo de arriba, o de abaixo. Entón, son moitas cousas as que tes que estar atenta, entón, para min é máis entretido. O bronce do maratón é o máis especial porque é unha modalidade que para min era nova. Ser terceira de Europa, pois, é unha sensación moi bonita. Os meus principais obxectivos deste ano é disfrutar, ante todo, se pode seleccionar para un europeo ou para algo, pois non lle vou dicir que non. Esta temporada con Antía aspiro aos campeonatos de España, o quedar o mellor posible e disfrutar remando. A confianza é moi necesaria nun barco, porque se ti non confías na persoa que va contigo non sodes capaces de dar todo o rendemento posible. Much worse than this. Made a wrong turn once or twice. Dug my way out, blood and fire. Bad decisions, that's alright. O inicio da tempada foi duro. Veño dunha lesión dun tobillo, varias semanas, varios meses, sen poder padexar adecuadamente. Bueno, pouco a pouco fun a máis e empecé a entrenar outra vez, pero bueno, ahora parece que volvemos outra vez á normalidade. A volta dende Sevilla, pois, é como se nunca me fora. Para min foi unha experiencia boa, sobre todo no primeiro ano, porque era unha novedade para min, pero é moi duro estar ali prácticamente sen ninguén. Coñeces a moi pouca xente,
Por concentración sempre hai rivalidades, tamén hai amigos, obviamente, pero, bueno, non é o mismo que estar no clube, que é a xente que tiveches ao teu lado todo o tempo. A Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra é unha gran familia para min, por a xente, por o ambiente que hai, pola felicidade que se respira cando ves a padexar, é unha experiencia que non cambiaría por nada do mundo. Xa estaba, como institución, xa estaba feita, o que pasa que despois viñeron a facer un cursillo de piragüismo, un tal Santiago Samamé e Javier Puig, á piscina olímpica de Atocha, na cual que eu estaba ali con un amigo, e despois formouse o club, colleuno o que é o Breogán. Creo que non hai rapaz ou rapaza, que, bueno, que ha de haber, pero que pasara por aquí. Na súa adolescencia, cando tiña 10 anos, cando tiña 15, o que sea, pero sempre probaron piragüismo. Estou entrenando os pequenos, xa estuve antiguamente, pero deixinos, dedicábame a remar. E agora volvín cos pequenos porque é unha actividade que me encanta, pero se trata de trotar, carreiriña, un poquinho de gimnasio e despois agua, sobre todo moita agua para que aprendan a remar e coller confianza en eles mesmos. Que é o que facemos con algúns pequeniños que estaban en banana e agora metínos en K1 hai 2 días, de feito o volcar chorou, pero bueno, ahora xa non hai que nos saque do K1. Hai críos que o mellor en callar non desarrollan todo o que teñen que desarrollar, entonces en canoa suelen aproveitarse un poquinho máis a súa forma, a súa calidad. A ver, aquí é un club onde sempre hubo moita canoa, aparte dos kayakistas e damas, sempre hubo tamén historia, non? Pero a historia na canoa é un do que máis sigue, entonces, a ver, temos Tono Campos, estuvo Freddy Bea, estuvo Mascato, estuve en eu antiguamente, o sea, fomos unha serie de paristas de canoas que sempre estuvemos na élite, entonces intentamos sempre levar un poquinho a canoa máis arriba. Personalmente, eu quedome coa de Australia, coa de Sydney, que David Mascato, con 4 meses antes, non sabía se iba a ir ou non, que conseguiu ir e conseguiu ser cuarto olímpico. Tono é Tono. Traballador, constante, moi querer ser sempre, o sea, o mellor ou intentalo, non deixa nada al azar, non? Sempre o entreno é o primeiro para él, dá justo, o sea, teño suerte de estar ao lado dele. Natalia está en Sevilla, está co equipo de pista, é luchadora tamén, o ano pasado pois foiñe daquela maneira, este ano a ver que fai. Non depende dela mesma, dos resultados que obteña ao largo da temporada. Despois Tania pois é unha rapaza que agora en este momento resultados deportivos fixo 2 anos maratón, saleulle bastante ben, fixo un cuarto, un quinto, un sexto, un K2. Cando chegan ali a deusas circunstancias era unha posibilidade real. Moi difícil,
pero real. Fixose. Fun o home máis feliz durante minutos da terra. En ese momento, cando Noel se puxo terceiro. Este ano temos un baixón en mulleres, e en homes fixemos no galego que é o terceiros, en Sevilla quintos. Está ben. O clube ten que subsistir por el mismo, con socios, con actividades, porque estamos nun lugar privilegiado. Están traballando a directiva agora en este momento en facer novas actividades. Gustaríame dentro do piragüismo tamén que houbera a maior sección posible, calla de mar, incluso slalom, incluso novas modalidades, paddle surf, todas estas historias. Hai que explotarlo eso e a buscar la manera de buscar los recursos para subsistir. Benvidos a unha nova edición de Padexando. Nesta ocasión desplazámonos ata Pontevedra para amosarlles a estrea do trofeo Entre Pontes. A proba xuntou a máis de 500 deportistas distribuídos nas modalidades de K1, e K2, e C1 e C2. Por motivos de seguridade decidiuse acurtar un chisco itinerario e ciabogar antes da praia fluvial do Lérez. Tanto a saída como a chegada estaban montadas no peirao das Corvaceiras. O debut na proba foi para as mulleres canoa cadetes, júnior e sénior nunha mesma saída. En total, 18 deportistas na loita polas 9 medallas. Nesta primeira tanda, as saídas foron cada 2 minutos. Os seguintes en participar tamén foron canoas, neste caso os cadetes e xuvenís en C1, 21 deportistas en competición. Despois das canoas saíron os K1, as mulleres cadetes e júnior. 37 barcos na auga. Logo as mesmas categorías, pero en K2 cunha participación total de 18 embarcacións. A última partida foi para as C2 nas categorías cadete e júnior. 10 canoas dobres xa padexaban cara a Ponte do Tren. Arredor de 7 kilómetros de percorrido por un río que durante décadas foi un dos símbolos do piragüismo galego e que busca agora recuperar o protagonismo perdido. Vemos en imaxe algún dos deportistas importantes desta primeira quenda de saídas. Un dos detalles curiosos foi ver que moitos dos grupos que se ian formando na regata eran tan heteroxéneos como pouco habituais. Canoas a onda de piraguas e mozos e mozas colaborando para lograr a mellor das posicións posibles. Entraban moi preto na meta o primeiro canoa júnior Mario Rey do Firrete e o primeiro cadete Javier Ordóñez das Torres. Os dous baixaron dos 34 minutos e medio. Tamén chegaban xuntas as rapazas do Naval, Sara Miguel e Estrella Campo, ouro no K2 Júnior coa primeira cadete Lúa Cubiella do Ribadumia. A prata nas cadetes foi para Fátima Moreira do Cidade de Pontevedra e o bronce para Araceli Baleirón do Pontecesures. O primeiro K2 cadete feminino de Carla Fernández e Gemma Alonso do Betanzos e as segundas Xoana García e Natalia Guillán das Torres. Triunfo para Ángela Rodríguez do Breogán. As canoístas do Cidade volveron demostrar a súa categoría e a cadete Antía Otero chegaría 3 segundos despois de María de la Peña. En C2, dobrete para o Cidade de Pontevedra, gañaban en xuvenís con Álvaro López e Jaime Duro e en cadetes da man de Rodrigo Villaverde e de Pablo Crespo. Os primeiros en saír na segunda quenda foron as mulleres sénior e veteranas, en total 15 K1. Ao pouco daban as primeiras padexadas nas mesmas categorías as piraguas dobres. Vez tamén para os canoas, sénior e veteranos na liña de saída, en total 14 C1. 3 participantes na categoría sénior C2 tiñan garantida a medalla, pero ninguén semellaba conformarse co bronce. Fermosos os primeiros kilómetros das sénior K2, onde se viron moitas alternativas na cabeza. Nos canoas sénior, Damián González do Verducido aproveitábase da loita dos seus rivais para apañar segundos de vantaxe.
O ritmo de Laura Pérez do Ría de Betanzos non lle daba ningunha oportunidade ás súas rivais. Pola forma de padexar, notase que adoita adestrar nunhas condicións semellantes. A categoría máis apretada era a da senior en K2. Menos emoción no senior canoa, onde Damián González mantiña a raya aos rapaces do fluvial de Lugo, Alejandro Rodríguez e Omar Pinzón. Foi nos últimos metros cando se decidiu a carreira na senior. Fátima Ordóñez e Antía Santiago deixaban a 7 segundos as súas compañeiras de club, Natividad Busto e Ángela Bualde, dobrete para as Torres. Sen palabras para a regata de Laura Pérez, sacáballe máis de 3 minutos a segunda clasificada senior e por tempos non quedaba lonxe da terceira K2, a que vemos en imaxe a de Araceli Menduíña e María Rodríguez do Ría de Aldán. Como na terceira Copa de España de maratón, tamén levaba a vitoria na categoría de veteranas Rosa María Barros do Náutico de Cobres. Na compaña dun pequeno grupo chegaba o primeiro canoa senior, Damián González, que controlou a regata dende o comezo. Na embarcación dobre sería o Catoira con Roi Carballeda e Roi Bualde o que atravesaba a liña de meta en primeira posición. Segunda foi a C2 do Breogán de Ogrove. Jesús Pérez Rial, irmán de Perucho, gañaba nos canoas veteranos A que colla as idades de 35 a 44 anos. E os inseparables Enrique Míguez e Iñaki López levaban o ouro e a prata para Tui nos veteranos B. Nova serie que arrancaba coa categoría máis numerosa. O ímpetu dos 55 cadetes deixaba unhas primeiras padexadas espectaculares. Cos juniors saían os veteranos A e B, en total case 50 barcos. Tamén en K2 a categoría cadete foi a máis numerosa, 20 embarcacións dobres en competición. E co comezo da carreira dos júnior e veteranos en K2 xa estaban todos na auga. A medida que avanzaba a mañá, o vento gañaba intensidade, que unido aos nutridos grupos que se formaban, obrigaba aos deportistas a un nivel de concentración máximo. O que evitou problemas dende un principio foi Miguel Paz do Verducido, que padexaba en solitario e mandaba na categoría cadete. Entre o grupo perseguidor, algún ilustre como Luís Gilbert do Ribeiras do Tambre. O clube de Ames tamén tiña un K2 loitando pola cabeza dos cadetes. Marcaba o ritmo a tripulación do fluvial de Lugo con Samuel Quiroga e Jorge Masagués, con eles ían algún dos veteranos máis destacados. Últimos metros para Miguel Paz, que baixaba dos 30 minutos e entraba así de satisfeito. A prata foi para Luís Gilbert do Tambre e o bronce para Álvaro Cidre do Verducido. Final axustada nos júnior, tan só 2 segundos separaron a Joaquín Iglesias do Verducido de Martiño Veloso do Naval. Entre os veteranos A, Alberto Viaño do Ribeiras do Tambre conseguía a vitoria. Bernabé Pais e Abel Álvarez non podían coa embarcación do fluvial de Lugo. Ouro e prata e todos contentos. Moita categoría na embarcación gañadora en veteranos, Neftalí Paraje e Adolfo Monteagudo do Betanzos. Nos júnior, o K2 do Naval de Pontevedra non lle deu opcións ao resto de participantes. Chegaba o prato forte, saída dos K1 Senior, 29 barcos na auga. A última saída da mañá dos K2 Senior, 20 barcos e 40 padexeiros, 4 embarcacións do Portonovo, outras tantas do Naval de Pontevedra e o Club Piragüismo Vilaboa tamén con 4 K2. Nos K1 o Vilaboa tamén tiña unha boa baza, Antonio Palmás ia ben colocado no grupo de cabeza. Do Naval, Ión Carballo, que non quería saborear outra vez o amargo de quedar preto do podio como na Copa de España de maratón celebrada no Grove. Cumpríanse os pronósticos e Palmás chegaba con certa suficiencia aos últimos metros da carreira. Carballo chegaba a 2 barcos de distancia e o bronce era para Jorge Rey do Náutico Firrete.
Pero o final máis fermoso deste trofeo entre pontes foi para o K2 Senior. En tan só un segundo entraron as 3 primeiras embarcacións. Ouro e bronce para Vilaboa, estragaronlles o dobrete o K2 do Naval de Pontevedra. Sí, foi unha regata moi bonita, xa que transcurre hai todo un paseo durante o circuito da regata, unha regata de 7 km, bastante dura, xa que había un poquinho oleaxe e un pouco de vento, pero moi bonita. Tivemos unha saída bastante forte, desde ese momento fomos diante, despois as do Tudense viñan aí e dimos un sprint final. Despois de escoitar a algúns dos protagonistas, rematamos coa entrega de medallas deste primeiro trofeo entre pontes. Unha primeira edición que xa é puntuable para as ligas galegas de cadetes, xuvenís, seniors e veteranos. Moitos destes rapaces compiten esta fin de semana no Campeonato de España de Sprint para seniors, sub-23 e juniors que se disputa na pista David Cal de Verducido. Na próxima edición de Padexando veremos o papel dos nosos deportistas na regata nacional máis importante da temporada. Azul. Pontevedra. Pontevedra. Uf. El color púrpura. Es Joaquín Sabina. Así estoy yo sin ti. Mar. Teresa Portela. Balonmano. La Biblia. Tortilla, huevos. It's up in the morning, it's on the downs, and little white clouds like a gambling lambs. And I am breathless over you, and the red-breasted robin beats his wings as a throat it trembles when he sings. For he is helpless before you, and the happy-hooded bluebells bow and bend their heads all down. No piragüismo comecei nun curso de verán que organizaba o Club Callatudense, comecei ali, ao final enganchoume, gustoume moito o que facía, divertíame e ao final dixeronme que cando terminou o curso que se quería continuar a temporada de inverno, dixen que sí e ao final, mira, hasta o día de hoxe sigo facendo o que me gusta. Despois de 2 anos practicando o piragüismo, leváronme a unha Copa de España de cadetes, ao final conseguí meterme en finais e dixen, ao final podo facer algo aquí, algo importante. Empecé nas Copas de España, logo xa subín a categoría juvenil e xa empecé a meterme tamén en finais. Chamáronme para poder entrar cos mellores da miña categoría e, para mí era un soño poder estar concentrado cos mellores de España da miña categoría e, sentí unha sensación moi gratificante. A Blume estiven, cerca de 7 anos. A vida da Blume é moi monótona, despertar, adestrar, comer, adestrar e dormir. Este ano decidín empezar un pouquiño máis por miña conta e seguir adestrando aquí na casa, porque hai moita xente que está entrando nos clubs, ten un altísimo nivel, incluso moitas veces mellor que algúns deportistas dos equipos nacionales, entonces tanto dá.
Obviamente quedome co quinto posto dos Xogos Olímpicos, non unha medalla, pero somente participar nuns Xogos Olímpicos é o soño de calquer deportista que compite a alto nivel. Eu creo que ten de especial a dificultade que ten de poder ir a participar neles. Sabes que son cada 4 anos, que somente tes 2 oportunidades para poder clasificar unha embarcación. Ata Tokio irei paso a paso, ahora, bueno, pues intentaré un año de vou tomalo de transición, de pensar, bueno, o nivel sigo tendo porque veño da Copa de España e conseguín meterme nas finais tanto no selectivo como na Copa de España, entonces eu creo que sigo tendo un bo nivel, pero bueno, hai que ir pouco a pouco e ver como termina o ano e a terminar o ano pensar se é conveniente pues, preparar o preolímpico do ano que ven ou xa tomar outro camiño. Son 4 anos moi duros, son 4 anos nos que tes que ter o nivel máximo case durante toda a tempada, tes que demostrar sempre que tes un bo nivel. O meu referente, bueno, teño bastantes, un que está en activo en estes momentos pues, é Saúl Cravioto, é un referente que é un deportista increíble porque sabes que é un deportista que nas probas importantes sempre dá o 100% e consigue o resultado. Logo tamén deportistas internacionais como Adam Van Koeverden, tamén un deportista que gustaba moito a súa forma de padexar, a súa forma de competir. Venga, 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 venga. Preparados. ¡Va! O Ría de Betanzos é un club moi familiar, é un club moi amigable, que aparte de ser un club de élite, de ser un dos mellores de Galicia, pues é un club que vimos a pasalo ben e ao final eu creo que a maior parte dos resultados é iso, que nos lo pasamos tan ben que xa en solo. Son unha persona moi traballadora que lle encanta adestrar, non son un deportista que adestrar para él sea como unha tortura, senón todo o contrario, eu disfruto adestrando. Para min é un orgullo que me deran esta oportunidade no Club Ría de Betanzos de poder adestrar as categorías inferiores. É moi gratificante porque os rapaces que adestro eu pues, tómame como referente por haber ido a uns Xogos Olímpicos, por haber ido a unhas internacionais, entonces sempre me preguntan como poden hacer, como poden mellorar. Gústame moito porque eu quero enseñarlle todo o que os meus coñecementos e que os poden utilizar nun futuro tanto no deportivo como no persoal. Este ano pues, seguir adestrando, seguir competindo nas probas nacionais e bueno, pues, ver se teño a posibilidade de poder participar en algunha proba internacional xa que está preto da casa e gustaríame que todos os coñecidos familiares podan ir a verme e hai que ir paso a paso, como digo eu, adestrar, competir, xa a tempada dirá en que será de nós durante todo este ano.